Hoxe deixamos o vídeo po final porque queremos gravar o concurso que creemos que vai ser bueno, decisivo. Facer un vídeo pa canle de YouTube. Non tens que ver para presentar o concurso. Que sí, que xa vou. Esta é a pista visual. Explicámosvos nun momento por que, aínda que mellor algún ointe, pode que non lo explique. Claro. Espero que algún ointe sí que o sepa. Sí. Lucía, bueno, Lucía sabe a resposta. Polo orgullo colectivo. Bueno, por certo, mañá está Cris. E a pesar das insinuacións de Alba, eu mañá non estou nesta silla, eh? Estou en Portugal mañá. Aquí é onde Lucía nos vai poñendo os vosos nombres pa que vos deamos paso po concurso. Ese concurso que hoxe non sabemos se alguén acertará. Ah, claro, sentía moita revolución, claro, a Avenida Baná de Mourense é dunha das rúas máis transitadas. Rosa, moitísimas grazas. Veña, boa tarde. Bueno, está bastante variadas as respostas, sí. Eh? Sí, está moi variada. Creo que o 3 o corte, 3 é o único, que, único non, corte, que non dixeron. Que non dixeron. Bueno, vamos a ir resolvendo. Deixamos para o final, pareceche o idioma que non é, e antes vamos cos que son e dirnos cales son. Claro que sí, teño bueno, aquí, estou facendo o vídeo para a canle de YouTube ensinándolle os meus papeles aquí coa chuleta. Cargada hoxe. E o gañador, ou gañadora, Julio de Burela. Bueno, pois pues para Burela que vai esas xanas que igual non llevan chegar a tempo para celebrar as que a Virxe do Carmen, que son as festas de Burela esta semana, pero para o bonito que a primeira fin de semana do mes de agosto, seguro que lle chegan antes. O que pasa é que xa non llevan chegar para aquela data porque vai nas convenantes, seguro. Alex. Fálanos. Fálanos. Hola, que tal? Moita vitoria do Real Madrid. Moitísimo. Bueno, despedimos o vídeo. Mañan xa ven Cris, e xa se encarga ela outra vez da canle de YouTube. Tá logo. Parecemos un instituto.